Moitas evitáronse, outras non foi posible. As segundas homenaxeadas para este día son as patronas mexicanas, por levarse 20 anos traballando con moi poucos medios, pola dignidade das persoas que teñen que emigrar. Recordamos aquí que, entre outros galardóns, as patronas mexicanas xa acadaron o Premio de Dereitos Humanos do 2013 e tamén foron nominadas no 2015 ao Premio Príncipe de Asturias da Concordia. Comezaremos o acto dejando de bote varias frases. A primeira para homenaxear as patroas mexicanas e a segunda, as seguintes, sobre a ONU, sobre a súa Carta das Nacións Unidas. Esta carta que é onde se determinan os dereitos e as obrigacións de todos os países que forman a ONU. Remataremos o acto con algo de música e baile. A